día de hoxe, que como sabedes comeza a subasta, que é un novo capítulo da inoperancia e da incapacidade do goberno español, pero tamén do discurso fácil que o Partido Popular ten en Galiza a hora de afrontar que pode ser un día que se pode tornar tráxico, atendendo a que poidan precipitarse anuncios que agraven o que é unha situación da industria que, como sabedes, ten deixado xa un regueiro de peches, de incertezas sobre a continuidade de moitos postos de traballo, na posta en marcha de descolgues salariais, de inaplicacións de convenio e de ERTEs en diferentes empresas e unha paralización no cumprimento das inversións que no seu día se prometeron para sacar adiante a fábrica de Alcoa na Coruña, con toda a incerteza do que poida anunciarse por Alcoa agora mismo en San Cibrao e con todo o que está en marcha en Ferroatlántica. Nós con esta concentración queremos, se digo, seguir denunciando esa inoperancia do goberno español, esa incapacidade do goberno galego de situarse a marxe como se non fora tamén culpable ou non tivera responsabilidade neste asunto e ao mesmo tempo exixir que o goberno español non pode escudarse na falla de que non hai un goberno e por estar en funcións están incapacitados. Nós xa levamos meses dicindo que é necesario que se adopten as medidas legais a través dos decretos de urgencia que moitas veces se teñen posto en marcha e que teñen significado recortes importantes e que teñen sido significativos nos roubos saqueo da clase traballadora durante estes anos de crise e que agora non haxa legislación, non haxa mecanismos legais para aprobar un marco regulador da tarifa industrial que permita garantir os postos de traballo e permita dar futuro, parecenos indecente e parecenos que é unha responsabilidade política que empeza polo goberno español, pero ten tamén continuidade polo goberno galego que se sitúa facilmente nunha posición, como se non tivera nada a ver, en ter sido culpable no seu momento de participar neste sistema de poxas, neste sistema tan de subasta e tan inestable para a industrialización e o posto de traballo como nas alternativas que se poden dar aquí. E esta concentración facemos con esa finalidade dentro do calendario que iniciamos a semana pasada, despois de estar máis dun ano exixindo esa aprobación dese protocolo intensivo e sumándonos tamén a que o goberno tampouco nos parece que poida resolver a situación quedándose só na constitución desa mesa tantas veces prometida para o Alcoa San Cibrao e que parece que ten data por 15 de xaneiro, pero sin desenrolar o estatuto intensivo esa non é solución, de igual maneira que non sabemos nada das actuacións do goberno para exixir a Parker Capital, hoxe propietario da Alcoa da Coruña, que poña en marcha o plan de inversións e el e o propio goberno elabore ese marco regulador da enerxía que permita o arranque da electrolisis, por tanto seguimos sin data do arranque da electrolisis, ou vemos como en Ferroatlántica de Sabón e en Ferroatlántica de C tamén están anuncios públicos. Por tanto, hoxe un día crítico e hoxe un día que pode acabar en traxedia ante a inoperancia do goberno e a responsabilidade política do goberno galego tamén de mudar a alternativa e situarse en fácil crítica ao que está pasando. Nada,